Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina sinxela pero efectiva. Nada de complicarse. Só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Bos días, ben. Magullados ou non? Así. Bueno, Ahora vos conto onde fomos onte. onte fomos xogar ao paintball, que eu te coñecía de velo pola tele, pero desde logo que é entretido. Divídense uns equipos, tes unhas escopetas cheas de bolitas de pintura e o obxectivo final é acadar a bandeira que está posta pois nun sitio estratégico que hai que cruzar diante de todos os adversarios e quen a leve pois gaña a partida. Imos comezar, como sempre, con mobilidade articular. Imos levando a cabeciña a un ladiño e a outro, movimentos curtos, suaves. Onte fomos xogar ao paintball, aquí preto de Ourense. E, bueno, gañamos, arriba abaixo, pero hai que dicir, verdad, que levar balazos doe bastante. E senón que lle digan aí a Raquel que ten aí Teño que... as marcas de guerra. Ombreiros. Primeiro puxose negro, pero xa mañá está como medio amarillento. Dame un pouco de medo. Eso hai Non que sei ir que ao foi, non sei se foi o... Porque como o que pasa é que eles fixeron trampa, porque o equipo técnico como son máis iban rotando. Pero eu penso que, non sei se foi o director ou o de son o que me pegou aquí un balazo na perna. Eu creo que foi o de sonido que non é boa xente, Non é boa xente. Ese tío, sempre cos cascos aí escoitando todo, te podes fiar. Pois pode Para a ser. pintura. Despois enseñémolo, porque está... Pusese moi mal, No. Hai que buscar o culpable porque ten que Hai pagar que por dicir isto. que fomos os que vedes aquí contra os que non vedes. E gañamos o sea, non, como era? 2-1, non? Sí, que, Efectivamente, sí. que era o de coller a bandeira e volver. Gustoume a experiencia, cambiamos. Pero recibí un par de balazos e non me gustou tanto. Pero tú tes marcas. No, porque mira, un foi aquí e outro foi... Bueno, igual podo ter marca, pero non podo ensinar. Bueno, aí hai outro que tampouco podo ensinar. E ese é o que máis me doi. Despois o cámara este que parece Schwarzenegger, como é que se chama? Xuntamos pernas. Cásiles. O que está máis fuerte de todos. Ese tamén lle pegaba ben o rollo, Que en David? Será, sí, mismamente. Cambiamos. Eu non sei, porque chegou un momento que xa non vía nada. E hai que dicir que Estrella foi unha das que colleu unha bandeira, Home logo. Aí estuvo agochada todo o tempo, Sí. pero cando ninguén miraba, ras. Eu caladiño, así facendo máis media pampa. Tipo, facía esta morta, non? Ali. Pulse nos cellos. Facía o bicho morto. Facía o bicho morto ali. Sí, aí iba pouco a pouco, e cando se deron de conta, plá. Hacia adentro. Pero ti levaches algún balazo? Home, sí. Sí. Pero son destes que non son de... Cambiamos. Sabes? Estrella non se queixa. Non se queixa nunca. É para sabe? que ela non para mete que o corpo. non queixa. E tú dices ya ou non lle dices? Que Algún no culo levou uno. Hacia adentro. Cando estaban así... O director. Fomos todos a polo director, Espera, verdad? espera, non me dispararías ti a min. Ai, Olle botando a culpa ao equipo técnico. Moi ben, para a clase de hoxe imos necesitar soamente a esteira. Collémola e empezamos. Fomos xogar ao paintball. Picamos, no, veña, que non hai narices de ir, que sí, que non. Entón fomos o equipo artístico contra o equipo técnico. Sí, a mí eso encántame, solo que é un vicio bastante caro, porque xa te podes a comprar roupa, armas... Pero bueno, foi divertido, pero non volvo, Hai demasiada violencia aí nese xogo. Ben, imos comezar co quecemento, imos ir traballar a esteira, imos facer torsión, metendo a man detrás da cabeza, acercando o cóbado, a man contraria e abrindo 5 veces ao ladiño e 5 cara a outro. Moi ben, cambio. Catro e 5. Seguinte exercicio, imos aí co gato can.
Mans separadas a anchura dos ombreiros, xeoños separados a anchura das cadeiras. Collemos aire e solto mirando cara en vivo. Eu estou dudando, si cando recibe un balazo non sei se anxo. A mellor era fogo amigo, Porque estou pensando eu que daquela non tiña os inimigos cerca e recibe un balazo igualmente. Porque hai no que facer o máis real posible. 3, 2, 1... Vale. Moi ben. Agora imos intercambiar a posición de cuadrupedia con pirámide. Que estás vaciando o cargador? Veña, subimos xeonllos e levamos talóns cara ao chan. 30 segundiños. E non podías inventar outro exercicio, sí? Non che gusta, O sea, que isto... A mí me encanta, Cambio cho por os... que? Os burpees. Feito. Eu fago estos por ti, Si, e fas os burpees. tamén prefiro este. Isto é para gañar un poquinho de mobilidade. Activar o corpiño antes de comezar ca parte principal. Vale. Moi ben. Eu facíame así un pouco, así a despistada, así un pouco como se non supera para onde ir para despistar, sabes? Eu penso que estaba escondida ali detrás dun bidón e pasou ali o tempo e mentras íbamos pelexando os demais ela iba avanzando hacia a bandeira. Cando se deron conta, raca, bandeira para min. Bueno, para min non, para noso equipo. Imos xa ca parte principal. Imos xa aumentando a temperatura corporal. Primeiro exercicio, a táboa, vale? 30 segundiños de táboa frontal. Imos apoiar os antebrazos, cóbados debaixo dos ombreiros, estiro pernas e manteño aí o corpo 30 segundos, repartindo o peso do corpo, vixando esa pelve que non vai a cara abaixo nin o cu cara arriba, dibuixando unha liña recta do corpo. Apretando o core e sonreindo. Claro, hai que apretando todo o corpo. Exercicio máis completo que este non hai. Están traballando todos os músculos. Un poquinho máis. 2, 1, vale. Descansamos uns segundiños porque imos seguir nesta mesma posición. Nesta mesma posición. Imos facer agora o escalador. Pero cos brazos estirados, vale? Veña, imos aló, que Anxo xa non pode esperar máis por comezar. Mans debaixo dos sombreiros, estiro brazos e aquí vou levando xeonllo cara a man, de acordo? Veña, comezamos. 30 segundos. Baixa un poquinho o cu, estrella. Sempre. Ai, Estaba a dicir, hoxe non me di nada, pois dixo. Mételle un tiro aí. Bueno, ánimo. Un poquinho máis. Vale. Cúcara atrás, relaxamos. debe me estar salindo bastante ben, que o Edi non me di nada. Pero tan pronto digo, tan pronto di el. Estrella ocupa baixo. É que eu non sei que facerlle, porque báixame para arriba, que lle queres? Moi ben. Imos traballar agora a táboa lateral, sí? Venga, ímonos colocar deste lado. Imos apoiar o cóbado debaixo do ombreiro. Imos tirar as pernas, xa sabemos como vai, se nos costa moito así, perna de arriba flexionada, incluso cas dúas. Deste ladiño non é o que tes tío problema no ombreiro, non? Vale. De momento non. De momento, collemos aire e subimos arriba. Se seguimos indo a xogar as pistolas, o mellor o próximo día non veño. Eu que xoguei pouco de pequena, entón teño que aproveitar. A ver, o xogo está ben, pero xa digo, tío, fai moito daño as malditas balas, Sí, sí que Eu pensaba que non facía tanto, pero
Bueno, depende da distancia tamén. Xa, non, bueno, cando me deron unha man, mira que fixe aquí entre os dedos, unha tontería, pero doiume, vale, abaixo, foi desde bastante distancia, porque non había ningún inimigo cerca, por eso digo, non sei se irías ti, Anxo, que andabas por ali, e ao mellor por facer a coña, cambiamos... Tras las líneas enemigas. Sí, sí. É como é o dito ese que... Hai que ter máis cuidado cos amigos que cos inimigos, non? Hai que telos cerca, os enemigos. Sí, exacto. Que che iba a decir? Verdade? Fago isto en asimetría ou fago... O outro que che dixen eu. Aí. Veña, Vale. preparámonos e arriba. O sería Noemi, que está aí moi caladiña, non di nada. Non se sabe. Que? Polos burpees todos que fixemos. Pois os burpees xa non me fastidian tanto. É que tiñas que ir do outro equipo, porque ao final temos ganas de... No, porque aquel iba a ser unha masacre. Iba a ir todos a por min. Eso soa a... Amenaza, non? Amenaza. No, a que se delantou. No, que a Estrella deféndete sempre. Eu defendo a todo o mundo. Porque non queres levar un tiro, claro, que si non... A clase hoxe foi ben, sí. Sí, moito mellor. Como Edi tamén está mancado nun sitio onde non nos pode enseñar así entre un dedo, foi máis leve. Veña, agora imos seguir traballando en táboa, estamos traballando moi ben o tema do core, lumbar, e imos facer o mesmo, pero movendo as pernas, vale? Abrindo e pechando. Entón, vou colocar agora as mans debaixo dos ombreiros, subo e aquí abro e pecho, que me costa moito así. Abro, pecho, abro, pecho. Sí, o teu ritmo, Anxo? Unha cerveciña. Veña, colocámonos en posición, 30 segundos de traballo, collemos aire e imos ali. Abro, pecho, iso é. Vixiamos que o cu ao abrir non vai a cara arriba, na mesma liña. Nin a pelve cara abaixo. Iso é, moi ben, bo ritmo. Ai. Ánimo. Ai. Mima, pero estes 30 segundos que non 3, acaban. 2, 1. Vale. Vamos relaxar atrás. Fixéronseme longos, a verdade. Non estivo mal o que é a táboa, pero abrir e pechar as pernas aí todo o rato era cansado. Veña, agora ven un poquinho máis doado, vale? Que o nadador, que fixemos máis veces, deitados boca abaixo. Así que, veña, ímonos colocar, deitados boca abaixo, estiramos os brazos, vamos traballar a zona lumbar, e imos intercambiando o brazo, perna contraria. Collemos aire, exhalo. Aí, 10 repeticións con cada brazo, con cada perna. Última con cada brazo. Vale. O apoyamos a frente, descansamos uns segundiños. Veña. Preparámonos de novo. Estiramos brazos, estiramos pernas. E imos al brazo dereito, perna esquerda. Dúas máis. E última. Vale. Ímonos dar a volta, ímonos acostar boca arriba. Sí, eu penso que Edi dixo, bueno, xa que veñen magullados, pois voulle poñer unha clase tranquila. O que non quita que fora os exercicios tiraran algúns, Agora,
Vamos manter as pernas aí flexionadas 90 grados. Levo atrás as mans na cabeza, sen tirar do pescozo, solamente de apoio. Collemos aire, exhalo, flexionando troco cara adiante. Collo aí atrás, solto cara adiante. Busco ter a zona lumbar ben apoiada. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Recollo pernas, relaxo, porque deste exercicio imos facer 2 series de repeticións. Cambiamos. Volvemos a posición de inicio, más atrás, pernas flexionadas, collo aire, soltamos. E última. Vale. Golpeamos o abdome, movemos a cabeciña cara aos lados. Eu non podo cos chichos. Mira. Moléstenche, non? No, estou aí. Veña, Aí, agora o que imos facer é imos agarrar unha perna e estirar a outra. Que a zona lumbar ben apoiada, imos intercambiar 10 veces, de acordo? De acordo. Acercamos xeonllo cara ao peito, collo aire, exhalo. Imos ca última. Vale. Golpeamos. Como imos? Ben, non? Moi ben. Movemos a cabeciña cara aos lados. Xa sabedes que toca repetir exercicio. Veña, de novo. Collemos xonllo esquerdo, estiramos perna dereita, miramos cara ao umbigo, senón cabeza apoiada, collo aire, exhalo. Última con cada perna. Vale. Moi ben. Os abdominais xa están, vamos, aquí sacan os aceiros por barcos. Que va, esos abdominales non salen nin pa Dios. Estamos aí facendo abdominales todos os días, non sei pa qué. Venga, estamos rematando. Quedas un pouquiño aínda. Imos ben, verdad? Sí, vimos. Vale. O sea, sí. Non, tienes que dicir verdad. Verdade, tienes que dicir. Veña, agora imos facer a V en isométrico, vale? Xa o fixemos máis veces. É manter os brazos e as pernas en diagonal ao chan, dibuixando unha V e ca zona lumbar ben apoiada, sí? Traballando a zona do core, do lumbar. Tampouco. Veña, imos aló. Estiro brazos, estiro pernas, en diagonal, aí. 30 segundos de traballo. Estiro ben as pernas anxo, as mans, os brazos un poquinho cara atrás. Aí. Zona lumbar ben apoiada. Facendo respiración. Anxo, veña, mantén. Vale. Aí levamos xonllos cara a nós. Cambiamos o sentido. Moi ben. Imos agora a levar as pernas 90 grados, brazos, altura dos ombreiros, mans,
cara ao chan, as palmas, e deixamos caer as pernas a un ladiño e exhalo cara ao centro. Vou a un lado, soltamos cara ao centro. Apretamos o abdomen para volver a posición de inicio. Traballando aí a zona dos oblicuos, o core, a zona lumbar tamén. E quedan os 3 a cada lado. Última a cada lado. Vale, relaxamos. Que pasa, Noemi? Escapaste da esteira, non? Sí. Xa se che bien. Xa non che quise dicir nada porque... É que eu non comprendo como conseguen estar quedos no sitio, é que non sei como fan. Porque eu de verdad que poño os brazos, intento non moverme, pero eu vou rousando ata que salgo da esteira. Hai veces que me quedo ao fin da esteira, pero que baixo da postura inicial. É que eu amarro-me, pero non hai tutía. Veña, agora imos tirar brazos, imos tirar pernas e imos facer V alterno, vale? Vou levar a man a perna contraria e vou ir intercambiando. Imos facer 5 a un lado e 5 a outro, en total 10 repeticións, sí? Collemos aire, exhalo, elevo perna e dirixo a man o pé contrario. Flexiono tronco cara adiante, 2 máis a cada lado, última a cada lado. Vale, relaxamos uns segundiños, tóquenos repetir este exercicio. Venga, estamos rematando, ánimo. Volvemos a tirar brazos, volvemos a tirar pernas. Collemos aire, veña, imos aló. Última a cada lado. Vale, moi ben. Estiramos brazos, estiramos pernas, xa pasamos estiramentos. Xa podemos dicir que unha clase máis. Bo traballo. Tira. Levamos xeonllo dereito cara ao lado esquerdo. Perna de abaixo estirada, brazo estirado. Xa sabemos como va este exercicio. Cambiamos de lado. Estiramos ben a perna que está por abaixo. Moi ben. Despaciño. Ímonos colocar de pé. Aí estamos. Veña, brazos arriba, imos cara a un lado, aguanto uns segundos. Cambiamos. Ao centro, collo aire, solto. Xunto mans a un ladiño. Cara a outro. Volvemos cara ao centro. Despaciño imos cara arriba. Fantástico traballo, xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, aínda que sexa un pouquiño. Mente e corpo agradéceno. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben.